do río Miño, pero tamén ao pé destas montañas, como as que forman o Parque Natural da Baixa Limia e a Serra do Xurés, o Imperio construiu baños públicos que hoxe constituyen o máis sobranceiro antecedente da riqueza termal que atesoura o país. Pois temos máis dunha vintena de balnearios, concretamente 21. Somos a primeira comunidade autónoma de España en cantidade, porque temos un 20% do total de balnearios de España, pero tamén somos a primeira comunidade autónoma en calidade, porque dos 36 balnearios españois coa Q de calidade, 8 desos 36 con esa Q de calidade son galegos. Por tanto, hoxe me parece que celebrar este Consello Termal é facer un alto no camiño, moi breve, moi conciso, cual é unha virtude, despois de casi 2 anos que nos reunimos no Teatro Principal de Ourense para poner a andar un plan en plena recesión económica, unha profunda dificultad por parte de todas as administracións públicas, porque estaban caíndo os ingresos. Pois me parece moi ben, antes de hasta mediados de ano 16, facer un punto aparte, establecer o balance que fixo crecente e tamén as aportacións da Confederación Hidrográfica e do INORDE como temas a seguir desenvolvendo e a seguir potenciando. Creo que o balance é positivo, sin dúvida se pode discutir, pero co que temos, co que tiñamos, avanzamos desde o punto de vista estratégico. O feito da Volta Ciclista, sin dúbida, é un impacto enorme desde o punto de vista publicitario. Van a ser máis de 100 millóns, perdón, pode chegar a 1000 millóns de personas as que sigan a Volta Ciclista no mundo, descubrir a auga en Laias e descubrir todo o río Miño, máis outra vez volvendo a Ribeira Sacra, etc.